Donas e cabaleiros, moi boas tardes e benvidos. Alcalde de Gondomar e deputado provincial, don Paco Ferreira, Concellera de Igualdade, dona Nuria Lameiro, membros da Corporación Municipal, amigos, veciños, boas tardes e benvidos a Gondomar. Hoxe presentamos a 7ª edición do noso calendario. Aquí van estar neste escenario as 12 mulleres representativas do noso municipio. No primeiro e segundo calendario fíxose un percorrido a 24 mulleres que tamén loitaron polos nosos dereitos a nivel nacional, tales como Clara Campoamor, Rosalía de Castro, Emilia Pardo Bazán, María Pita, Elisa e Jimena Fernández de la Vega. O terceiro calendario centrouse na nosa comunidade autónoma con outras 12 non menos importantes. Celarias, Ángeles Alvariño, Elisa Patiño, Pura Vázquez, Marcela Gracia, Elisa Sánchez, entre outras. No cuarto, quinto, sexto e sétimo calendario son homenaxeadas as nosas veciñas de Gondomar, veciñas que participaron activamente no desenvolvemento social, cultural, político e educativo do noso municipio. E, por tanto, imos presentalas, voullelas presentar neste escenario, van entrar vou nomealas e lle pedimos a todos, por favor, un fortísimo aplauso. En primeiro lugar, dona Rosa Fernández Pérez, adiante o escenario. María del Pilar Hermida Durán. Dona Rosa María Álvarez Álvarez. Irmá Chava Sebastián por a irmá Olvido Argüelles Orbiz. Dona Carmen González González. María Digna Domínguez, filla de María Digna Cotobat Domínguez. María del Carmen Martínez Rivera, filla de Emilia Rivera González. Dona Dolores González Ulloa. Dona Luisa Barreiro Alonso. Luisa Barreiro Alonso, filla de Luisa Alonso Roade. Basilisa Ferreiro. Mercedes Alonso Pérez. E Antón Román, marido de Dolores Portavales. E agora, perdón pola voz, tocará o coro San Vicente de Mañufe interpretando Mujer contra Mujer de Mecano. Un aplauso para eles.
Pois moitísimas gracias ao Coro San Vicente de Mañufe, que interpretou Mujer contra Mujer. Agora sí, con todas no escenario, e xa que me fallou no inicio a voz, vou repetir os seus nomes: Rosa Fernández, María del Pilar Hermida, Rosa María Álvarez, Irma Chama de Sebastián, Carmen González, María Digna, filla de María Digna Cotobaz, María del Carmen Martínez Rivera, filla de Emilia Rivera, Dolores González, Luisa Barreiro, Basilisa Ferreiro, Mercedes Alonso e Antón Román, que é o marido de Dolores Portavales. Presentados con este magnífico coro que logo voltará a estar neste escenario, o Coro San Vicente de Mañufe, doulle paso agora a Concelleira de Igualdade, Teniente de Alcalde, de Alcaldesa, dona Nuria Lameiro, que sube a este escenario. Moitísimas grazas. Ola, boas tardes a todos e a todas. Boas tardes. É unha honra darvos a benvida a este homenaxe tan especial do Concello de Gondomar. Un acto cargado de emoción, memoria e recoñecemento. Hoxe reunímonos para presentar Mulleres de Gondomar 2026, un calendario que vai moito máis alá da medida do tempo, porque se converte nun espello da nosa identidade colectiva. Por 7º ano, Gondomar quere deter o reloxo para mirar con orgullo as nosas mulleres, as mulleres. Mulleres representativas da nosa vila, mulleres que desde distintos ámbitos da vida social, cultural, profesional e humana contribuíron e contribúen a construir o Gondomar que somos hoxe. Con este calendario rendemos homenaxe ás súas traxectorias, ao seu esforzo silencioso e constante, á súa valentía, ao seu compromiso e á súa capacidade para abrir camiños. Mulleres que son referentes, exemplos de inspiración de xeracións presentes e futuras. Que este acto sexa non só unha celebración, senón tamén un exercicio de xustiza e agradecemento, porque recoñecer as mulleres de Gondomar é recoñecer a historia viva da nosa vila. Quero agradecer a colaboración recibida por parte do tecido asociativo e as familias que hoxe están aquí pola súa implicación neste calendario. Gracias por acompañarnos nesta tarde de homenaxe, orgullo e igualdade. Moitas gracias. Moitísimas gracias, dona Nuria, neste día tan especial, Día das Mulleres, Día das nosas e dos nosos homenaxeados. É momento de presentalos, de ler o seu currículum, de contarlles un poquinho máis da súa vida, por que non? E comezamos por quen nos vai representar no mes de xaneiro, que naceu un día 28 de novembro, pero é de xaneiro. Rosa Fernández Pérez, viúva de José de Lis, leva formando parte da paisaxe humana e da alma de Gondomar dende hai décadas. Muller comprometida coa parroquia de San Bieito, onde participa en múltiples actividades e grupos. Tivo 5 fillos e saiu adiante nos momentos difíciles da súa viuvez, servindo de inspiración e apoio para toda a súa familia, a cal sempre leva e valora a súa vinculación e compromiso coa súa vila. Un aplauso para dona Rosa Fernández Pérez, nos representa en xaneiro. Voulles dicir ás homenaxeadas, por favor, que se hai algunha que quere falar, temos un micro e que me levante o brazo sin ningún tipo de problema, de acordo? Imos polo mes de febreiro. María del Pilar Hermida Durán. Traballou sempre no campo e como ama de casa. A súa vida cambiou aos 41 anos coa perda do seu esposo. Foi unha etapa difícil e dolorosa, pero grazas á súa forza, valentía e dignidade, conseguiu sacar adiante os seus 3 fillos e o traballo sen perder o espírito loitador que tanto a caracteriza. Durante moitos anos participou activamente no Centro Cultural de Chaín, coordinando o grupo de gaitas e baile, formando parte da coral polifónica e tamén colaborando no grupo de teatro.
O mes de febreiro deste 2026 estará representado por María del Pilar Hermida Durán. Imos co mes de marzo. Rosa María Álvarez Álvarez, Rosa Cristaleiro, panadeira e empresaria. Tomou as rendas do negocio familiar Rosquillas Cristaleiro con tan só 11 anos a carón da súa nai tras falecer o seu pai. Vendeu as rosquillas por toda Galicia, que se converteron nun doce básico en festas e verbenas. Anos máis tarde ampliou o negocio cun hotel, unha cafetería e unha panadería. En 1993 recibiu o título de Mestre Artesá de Galicia. No 2020 foi nomeada presidenta do Gondomar Club de Fútbol, co que se converteu na primeira muller que ocupara o cargo. Rosa María Álvarez Álvarez, Rosa Cristaleiro, é a nosa representada do mes de marzo. Abril. Olvido Argüelles Orbiz, Sor María José, relixiosa da Congregación Misioneras de María Mediadora, responsable da xestión da Gardería Laboral San José dende fai máis de 38 anos, centro educativo modélico e con capacidade para 300 nenos e nenas de 0 a 6 anos. A súa paixón e implicación deixaron un recordo imborrable en nenos e maiores. Impulsora da creación do Centro de Día Madre Rosario, que naceu con vocación de servizo ás persoas maiores do Val Miñor. Abril está representado por don Olvido Argüelles Orbiz. E para o mes de maio temos a Carmen González González. Creouse Mañufe coa súa nai e coa súa avoa no barrio da Costa. Casou aos 21 anos con Manuel Rodríguez e tivo unha filla, Teresa. Dedicábase a traballar na casa e no campo, pero o seu home enfermou e tivo que buscar outra fonte de ingresos para sacar o seu fogar adiante. Traballou na venda ambulante de peixe e ao pouco comezou a vender rosquillas coa súa sogra, ata a xubilación. Estivo en todas as festas e romerías do Valmiñor, vendendo rosquillas, o que se converteu nunha cara familiar para toda a veciñanza. Carmen González González nos representa no mes de maio. En xuño temos a María Digna Cotobá Domínguez, muller traballadora e loitadora nunha época ben difícil. Empezou aprendendo corte e confección coa súa nai, que cosía para o conde de Gondomar. Despois casou con Joaquín da Boia e tivo 5 fillos. Foi das primeiras mulleres en buscar un salario traballando fora da casa e dedicándose á venda de carne ás familias máis podentes. María Digna Cotobá Domínguez nos representa no mes de xuño. En xullo, lles presento a Emilia Rivera González, que dedicou toda a súa vida ao traballo e ao cuidado dos seus. Emigrou moi nova a Lisboa co seu home e, ao regresar, levantou con esforzo a tenda Bar Martínez en San Cibrán. A súa constancia e entrega convertéronla nun exemplo de muller traballadora. Para o mes de agosto, Dolores González Ulloa. En 1955 púxose a fronte dunha tenda de venda ao detalle. Con só 17 anos foi quen de sacala adiante de crearse unha reputación. Converteu esta pequena tenda xunto co seu home nun supermercado con algo de todo. Polos da casa, ladrillos, cemento, calzado, medicamentos.
Foi a salvación de moitas familias de baixos recursos, pois ela sempre estaba disposta a fiar sen ningún atranco. No 2005 fecharon a tenda, o que creou un sentir e unha nostalgia entre a veciñanza. Dolores González Ulloa nos representa no mes de verán, en agosto. Deixamos para o mes de setembro a dona Luisa Alonso Roade, unha muller adiantada ao seu tempo. Dende Monza foi unha revolucionaria, xa que pintou as uñas, usou pantalóns, tiña carné de conducir e conducía. Ia de caza, practicaba taxidermia, actividades impropias para as mulleres nos anos 50. Foi funcionaria da administración local no Concello de Gondomar, posto que tivo que abandonar ao casarse, xa que naqueles tempos o home era o cabeza de familia, polo que foi cesada no seu posto de traballo. No ano 1975, coa chegada da transición democrática, puido regresar ao seu cargo. Luisa Alonso Roade representa no mes de setembro. E agora lles presento o mes de outubro, con Basilisa Ferreiro Martínez. Dende moi nova colaborou no sustento familiar traballando o campo ao mesmo tempo que estudaba. Casou moi nova. En 1970, xunto co seu home, comezou a resentar un bar que tamén era tenda. Ali vendían o viño que eles mesmos facían e daban comidas que ela cociñaba. Durante un tempo tivo que facerse cargo do negocio ela soa, xa que o seu home tivo que ir traballar fora. Ata aí ben pouco non soubo o que eran unhas vacacións, porque estaba abertos ao público todo o ano e durante todo o día. Basilisa Ferreiro Martínez tamén recibirá ese aplauso do noso público. Representa o mes de outubro. Para novembro temos a Mercedes Alonso Pérez, deseñadora de alta costura e pioneira no fútbol feminino. Comezou a súa carreira profesional como padronista nos anos 70 traballando para diversas firmas de señora, pasando a formar parte do equipo de deseño de Model Novias e Mundo Novias. Fundou a súa propia firma de alta costura, Mercedes Alonso, especializada en vestidos de noiva e cerimonia. Presentou as súas coleccións en foros de prestixio en Madrid, Barcelona, Moscova, México ou Estados Unidos. Foi unha das xogadoras fundadoras do primeiro equipo de fútbol feminino do Gondomar e para ela está dedicada ao mes de novembro de 2026. Mercedes Alonso Pérez. E alá polo mes de decembro do vindeiro 2026 teremos ese mes, o mes do Nadal, mes de decembro. Mestra directora Dolores Portavales Vázquez, directora responsable da Biblioteca do CEIF Chano Piñeiro. Participou en proxectos galegos de renovación pedagóxica, impulsando iniciativas formativas e recursos para o traballo nas aulas. Implicada na atención á diversidade, foi moi querida por familias, alumnado e profesorado. Destacou polo seu compromiso social e educativo, pola súa loita feminista pola igualdade na educación. E tamén foi referencia para moitos compañeiros e compañeiras. Ademais, colaborou en Espazo Lectura. Dicía que no mes de decembro adícase ese mes, o mes do Nadal, a dona Dolores Portavales Vázquez. Hola, boa tarde a todos. Moitas gracias al Concello, al Instituto Agua da Laxe, a directiva, a todos os familiares que están aquí e amigos de toda a vida da infancia, pois agradeceros a vosa presencia. Gracias.
Yo no me voy a levantar porque tengo un problema, tengo un golpe en el tobillo derecho. Desde aquí quiero agradecer a todas las personas que estáis aquí, que hacéis que esto sea vida, que recordemos tiempos difíciles, como muchos tuvimos que vivir, pero que hoy aquí estamos felices. Gracias a todos los que ponéis, aunque solo sea un solo dedo, en hacer este evento, en reunirnos aquí a todos. No dejéis de hacerlo. Y yo, particularmente, quiero agradecerlos de una forma muy, muy fuerte. Sobre todo a ti, Paco. Sobre todo a ti, a nuestro alcalde, que nos traes cosas nuevas, que te esfuerzas en juntarnos, en recordar, en estar con nosotros. Gracias, Paco. No te canses, por favor. Ben, pois así con esa bonita mensaxe o noso alcalde, de parte de Rosa e de parte de todos os representados de todos os meses do ano do vindeiro 2026, escoitamos novamente o coro San Vicente de Mañufe, que interpretará O Se Mañan e Sempre de Tanxugueiras. Para eles, un forte aplauso e cando queirades. Adiante, por favor.
Bueno, pues moitísimas gracias novamente ao Coro San Vicente de Mañufe que nos interpretou este moi bonito tema, Hoxe, mañá e sempre, tan xugueiras, logo voltarán a estar neste escenario. Non se marchen así, non vos marchedes moi lonxe, aí están. E agora, pois nada, que con eles lles contén un poquiño brevemente a biografía de cada unha deles, dos meses do ano, das nosas representadas para o 2026, e agora lles temos que dar un agasallo. Entonces, vou pedir aos representantes do tecido asociativo, educativo, concelleiras e concelleiros que farán entrega dos ramos segundo entren, entregarán ese ramo o mes que lle corresponda e logo baixaremos por estas escaleras. Entonces comenzamos polo mes de xaneiro. Dona Nuria Lameiro, concellera de Igualdade, tenente de alcalde, entregará ao mes de xaneiro Dona Rosa Fernández Pérez ese ramo de flores. Un forte aplauso. Muchísimas grazas, Nuria, concellera de Igualdade. Don José Luis Alonso, concellero de Parques e Xardíns, se entregará a María del Pilar Hermida Durán, mes de febreiro. Un forte aplauso tamén. Muchísimas gracias tamén, José Luis. Dona Iria Lamas, concellera de Educación, fará entrega a dona Rosa María Álvarez Álvarez, que a quen se lle dedica o mes de marzo. Muchísimas gracias, dona Iria. Dona Rocío Goberna, concellera de Turismo e Comercio, entrega a irmá Chamá Sebastián en representación da irmá Olvido Argüelles Orbiz o mes de abril. Un forte aplauso tamén. Muchísimas grazas, dona Rocío. Don Manuel Gómez, concellero de Vías e Obras, fai en entrega a dona Carmen González González, que é a nosa representada do mes de maio, ese ramo de flores. Gracias, don Manuel. Está así, que hai cables, por iso. Don Brais Misa, concellero de Medio Ambiente, entrega a dona María Digna Domínguez, filla de María Digna Cotobaz Domínguez, que é nosa representada do mes de xuño. Grazas, Brais. Don José Manuel Chamorro, concellero de Servizos Varios, entrega a María del Carmen Martínez Rivera, filla de Emilia Rivera González, mes de xullo. Grazas, don José Manuel. Dona Josefa Fernández Alonso, homenaxeada do calendario de agosto 2025, entrega a dona Dolores González Ulloa, mes de agosto. Axudámola a subir, por favor.
Por favor, axudámola a baixar. Por aquí. Aí está. Aí está. Dona Isabel González Rial, homenaxeada do calendario de setembro 2025, cede a este setembro 2026 e entrega a dona Luisa Barreiro Alonso, filla de Luisa Alonso Roade. Cuidado baixar, por favor, axudemos. Seguimos. Entrega de flores e cerramos no mes de outubro. María Ángeles Domínguez Pérez, homenaxeada do calendario 2025 no mes de outubro. Entrega a dona Basilisa Ferreiro Martínez. Moitísimas grazas. Dona Paula Fernández Fraga, presidenta e directora do Coro de San Vicente de Mañufe, fai entrega a dona Mercedes Alonso Pérez, mes de novembro. E nos queda decembro, e para aí pois se entregará a directora do IES Auga da Laxe, dona Concha Costas, que fai entrega a don Antón Román, marido de Dolores Portavales Vázquez. O escenario. Por favor, si vemos para aquí, un momentiño, con Eno, así os tres. Agora sí. Pois xa tremos entrega deses 12 ramos de flores, 12 meses do ano, que esperemos que sexan de moito traballo, de moita saúde, sobre todo, e de moita prosperidade. E que a música nos acompañe sempre, por suposto, e para iso que mellor que escoitar novamente o noso coro San Vicente de Mañufe, que nos vai a interpretar Unha puerta violeta de Rosalén. Adiante, por favor, cando queirades.
Que bonito escoitar o coro San Vicente de Mañufe. E agora que se va novamente do escenario, ten a palabra o noso alcalde don Paco Ferreira, deputado provincial. Un fortísimo aplauso para él. Grazas. Gracias, Aurora, por dirixir tamén este evento e este evento tan emotivo. Eu quero empezar primeiro felicitando o coro San Vicente de Mañufe, porque, como podedes comprobar en primeira persoa, son magníficos. Levan 3 temas preciosos, quedan un par deles, e desde logo o tema de Tanxugueiras é espectacular. E escoitarvos a vos, a verdad que é unha maravilla. Eu estaba aí sentado e teño que recoñecer que estaba emocionado. E a min este día sempre me emociona, porque eu creo que todos os días son necesarios para recoñecer o que fan as nosas mulleres en esta sociedade por todos nós. Todos os días son necesarios para recoñecer a valentía, a coraxe, o mérito que teñen as nosas nais e as nosas aboas. Calquer persoa que non sepa aprezar a unha nai e unha aboa non ten cabida en esta sociedade. Gracias a vos estamos todos aquí, o decía outro día dun acto. Gracias a vos, aboas, moitos nenos hoxe comen quente. Gracias a vos, moitas familias se sustentan económicamente. E grazas a vos, a sociedade máis xusta e máis igualitaria. Polo tanto, debemos vos todo. E mirar tantas mulleres emprendedoras aquí, con tanta capacidade, con tanta valentía, e que representan unha xeneración que tanto levan loitado por todos nós, non ten parangón. Se empezamos facendo mención así moi rapidamente, que eu quero acabar rápido, por Rosa Fernández, todo o mundo a coñece. Rosa, ademais de criar os seus fillos, hai que decir que tamén foi a muller de un querido alcalde de Gondomar, José de Lis, que gobernou este concello 16 anos. E cando un alcalde está e ostenta o cargo, a muller que ten ao lado tamén ostenta, porque estou seguro que máis de unha vez Rosa tuvo que recibir moitos veciños da súa casa, a lo menos preguntando se estaba o seu home e atendendo moitas veces aos fillos, a familia, pero tamén aos veciños, igual co alcalde ou máis si cabe. Por lo tanto, querida Rosa, terte aquí, e a verdade que nos deu moito traballo, porque levamos, e Pepe, que está aí o seu fillo, sabe, levamos varios anos detrás dela para ser quen de tela aquí sentada, porque creíamos que tiña que estar, porque era meritorio de que sí estuvera con todos nós. Ao final, lográmolo e podemos decir que Rosa Fernández está hoxe aquí con todos nós. Por lo tanto, gracias, Rosa. Gracias tamén. Gracias tamén, como non, a María del Pilar Hermida de Chaín, unha loitadora incansable. A familia está aí, eu a coñezo ben, e a ela tamén. Traballou sempre a prol da veciñanza, da parroquia, do movimento asociativo, e, dende logo, para nós, pois tamén é un orgullo terte aquí hoxe. Pilar, gracias por estar aquí. Gracias. Ben queridísima e a muller máis grande que ten este concello, unha de tantas, pero desde logo o de grande digo ademais con certo tono de ironía, que eu sabe que sempre me meto con ela, e podo facelo porque eu tamén son pequeniño, entonces entre pequenos nos entendemos. Rosa, a verdade, é unha persona que eu querolle moito, e a sociedade de Gondomar lle debe moito, porque é unha muller que sempre está entregada ao ben común, sempre está disposta a axudar, sempre ten a súa porta aberta, e eu creo que Rosa, desde logo, o negocio que tuvo, que foi un negocio de rosquillas, un hotel, cada vez que nos fai falta algo vamos alí, e Rosa nunca pon problemas para darnos o que é dela. É unha muller que leva pelexado moito por este concello, e tamén eu estou moi contento de que este hoxe aquí, porque
era meritorio de que así fose. E Rosa, desde logo, é unha muller que vai a deixar pegada, deixará unha pegada sempre impronta en este Concello, porque é unha loitadora. E tamén, como non, a primeira muller que ostentou o cargo de presidenta do Fútbol Club Gondomar e que o levou ao máis alto. Por suposto, Rosa, grazas de verdade por o que levas feito por todos nós. Grazas. Gracias. De verdad, de corazón, cho digo, gracias, sabes que sí. Sor José leva con nos medio siglo. Hoxe está aquí unha representación do colexio, da guardería, do centro de día. Sor José non pode estar aquí con nós por saúde, pero desde logo témola sempre o noso corazón. Sor José leva feito que non leva feito nadie por a igualdade, porque gracias á gardería San José, desde logo as familias poden conciliar. E era algo tan necesario no noso Concello que viu a suplilo pois ese centro, e agora con ese centro de día tamén. Sor José é unha persona que non fai falta tampouco decir que é unha gran loitadora, é unha persoa que ten moitos anos pero que sigue ao fronto dese centro pelexando e con coraxe e está aí. E desde logo fágalle chegar o noso cariño e desde logo que a queremos e que hoxe aquí todos somos Sor José. Gracias. A querida Carmen. Querida Carmen, sempre coincidimos da peluquería, verdad? Xusto, sempre lle digo o mismo. E a verdade é un detalle moi bonito mirar a Manolo Gómez, que é un veciño e ademais é un admirador e que sabe que Carmen prácticamente anduvo sempre con el aí do colo, pois mirar como pode hoxe estar aquí dándolle un ramo de flores. Iso é bonito entre os veciños, é bonito entre as nosas xentes de levarnos ben. E desde logo Manolo tuvo a suerte hoxe de poder darlle un abrazo aquí en nome de todos nós, Carmen. Siga así de forte, vémonos da peluquería. Si o de antes era bonito, pois mirar a Brais Misa, o concelleiro, darlle un abrazo á súa avoa, que temos que recoñecer, Brais, que ti non sabías nada de que unha das persoas homenaxeada era a túa bisaboa, e a verdade é que é precioso mirar a túa avoa, porque ademais é unha muller encantadora, está como unha rosa, non para, parece unha moza, e desde logo, pois a verdade, mirarte aí e mirala a ela, mirar aquí a toda a familia, eu creo que é o máis bonito que pode haber, desde logo. Sorte que tedes, cuidala moito. Mari, que está aquí representando a Emilia Rivera, a tenda dos Martínez, que non conocen San Cibrán, a vosa familia e o traballo que facedes. É tan meritorio teros un día aquí para Emilia Rivera como podía ser para Mari, porque é outra das mulleres emprendedoras, loitadoras, que está sempre atendendo a todo o mundo, e como tiña pouco tempo, agora que xa cos fillos van criados, pois meteuse a facer unha asociación a nosa escola en San Cibrán, ela e Rocío, para darlle vida a San Cibrán e a ver se algún día logran a independencia e son parroquia. Gracias. Lola Adomeco, se me permite decir eso. Lola, pois tamén tuvo unha tienda toda a vida, o dixeron antes aquí, e desde logo estamos encantados que estés aquí, Lola, representación pois de todo Gondomar, pero en especial de donas. E teño que decirlle, e vou a confesar, que un dos motivos de que vostede hoxe este aquí, porque foi unha proposta que nos fixo un veciño, e un veciño non de donas, sino un veciño de Borreiros, que xa chegou un escrito ao Concello propóndonos que Lola tiña que ser unha das mulleres que hoxe estuvera aquí. E esa persoa que quixo, ademais, que vostede estuvera aquí, está aquí en primeira fila, que é Antonino Fortes. Para os dous, un forte aplauso. E, bueno, eu de Luisa,
teño moi bons recordos, porque foi compañeira do Concello, funcionaria, tocoume xa estar moi pouquiño con ela, pero desde logo Luisa, como se decía, tamén era unha muller emprendedora avanzada do seu tempo, transgresora, e desde logo que quen coñeceu a Luisa, que seguramente Luisa e Pepe e José de Lis podían contar 20.000 anécdotas, que eu estou convencido que mandaba máis Luisa co alcalde, porque daquela que conocía a Luisa era un terremoto, era unha persona que sempre estaba abocado ao servicio público, e eu sempre teño esa imaxen de Luisa dirixindo prácticamente a administración e xestionando, e sabes que a queremos, non só Luisa, porque tamén teu tío Urbanito, un compañeiro de toda a vida, e tamén formou parte deste Concello, e estamos encantadas, e esa sí que eu teño que decir que foi unha das cousas que eu quería que estuvera Luisa, porque verdadeiramente o merecía estar, como tantas outras, porque levamos 82 mulleres recoñecidas en 7 edicións, polo tanto, habrá moitísimas máis que veñan detrás, e desde logo todas e cada unha das mulleres merecen un día como hoxe, pero primeiro, hai que tamén ser respetuoso con quen xa vai cumplindo anos para lembrarse deles. Gracias a Luisa. A miña querida Baselisa. Baselisa ten un nombre que cando acostumbras a pronuncialo non te olvidas nunca. É como de esternocleidomastoideo, non? Que estudias do colexio. Entonces, era Lisa, e eu casi me atrevo a decir, se non me parece mal, Lisa o bar da Cuella, de toda a vida, vale? En Vilaza. Pero unha vez que te acostumbras e que és capaz de quedarte co de base Lisa, pois non te olvidas nunca. Entonces eu non lle chamo nunca Lisa, se non lle chamo base Lisa. Grazas, Baselisa, por estar hoxe aquí. A verdad que eres unha loitadora incansable. Mercedes, que tamén nos acompaña, unha persoa do mundo da moda, do diseño, que todo o mundo a coñece, queríamos que estuvera hoxe aquí. Tamén hai que recoñecer que non foi proposta nosa, sabes de quen foi, non? Porque eu sempre me ven á cabeza, cando falo de Mercedes, que digo a sogra de Hugo, ainda que non é. Entonces, vas a selo, seio, pero non quería anunciar por si eles non querían saber que se vai a casar Hugo e a filla de Mercedes, vale? Queda claro. Pois Hugo foi, entre outras cousas, quen dixo que tiñas que estar aquí. Mira como che fai a pelota, vale? Pero merecido. Gracias. E para rematar, unha persona que eu a verdade tiña moito cariño, que eu creo que toda a xeración de alumnos pasaron por ela, que era a nosa querida Dolores Portavales, conocida por Dolo. Dolo era unha muller encantadora, non fai falta que o diga eu, todo o mundo sabe. A directora actual do Instituto, Concha, que fixo entrega do ramo, foi quen tamén de propor dentro do centro a Lola, unha proposta máis que merecida. E a verdade, unha muller Dolo encantadora. E se Lola é encantadora, Dolo é encantadora, que o é, e que estamos encantados de que hoxe se lembre a súa figura, eu tamén quero decir que o seu marido, Antón, que está aí, é unha persona encantadora, é un gran artista, é un pedazo de pan, é un home que leva feito por este Concello, tanto un como outro, o que non fixo nadie. Para os dous, a verdade, e remato, moitas grazas, un fortísimo aplauso para todas vos. Gracias, de corazón, moitas grazas. E lembrade, concelleira, enhoraboa por esta edición unha vez máis, sei que eres comprometida con isto e que o faz de corazón, de verdade, vos debemos moitísimo. Arriba as mulleres. Forza, querémosvos. Gracias. Non te vayas, alcalde, porque é o momento de facer unha pequeniña entrega. Póñase aquí o meu carón e imos comenzar con ese regaliño para Rosa Fernández Pérez. Grazas.
para María del Pilar Hermida, mes de febreiro, Rosa María Álvarez, marzo, abril, Irma Chama, maio, Carmen González, xuño, María Digna Domínguez, xullo, María del Carmen Martínez, agosto, Dolores González, setembro, Luisa Barreiro, Basilisa Ferreiro, outubro, Mercedes Alonso, novembro, e Antón Román, marido de Dolores Portavales, no mes de decembro. Agora sí, un aplauso grande para todos eles e para o noso alcalde. Qué guapos están, están para foto. Alcalde, moitísimas grazas, porque ahora imos escutar outra vez un pouquiño de música. Que lles parece para rematar este maravilloso acto, estes 12 protagonistas do vindeiro ano 2026? Pois nada, novamente o coro San Vicente de Mañufe interpretará Hijo de la Luna, de Mecano, unha bellísima canción, e logo Marta Couto, do coro San Vicente, interpretará Unha noite na eira do trigo do poemario Curros Enríquez. Así que o disfruten vostedes. Hay un cambio. Canto yo ahora y Dime aquí que hai un pequeniño troco. Primeiro cantará Marta Couto e logo escoitaremos a ese coro interpretando Hijo de la Luna. Cando vostede queira. Un aplauso, veña.
Bueno, pues muchísimas gracias. Hemos de dar, por favor, otro fortísimo aplauso a este gran coro que nos acompañó en este maravilloso día. Podede retirarvos e moitísimas grazas. Bueno, pois só me queda dicirlles a todos vostedes que ata aquí chegou este especial día da presentación do calendario 2026 deste Concello de Gondomar. Alcalde, concelleira, corporación, foi unha honra, un prazer unha vez máis estar en riba dos escenarios de Gondomar. Eu son ponteareana, pero unha vez máis xa levo un chisquiño no meu corazón deste grandísimo concello e de todos vós. Que dicirvos enero, xaneiro, febreiro, marzo, abril, maio, xuño, xullo, agosto, setembro, outubro, novembro, decembro.
pois que sigamos por moitos anos máis, que haxa moita saúde e moita sorte para todos. A vostedes moitísimas grazas por estar neste maravilloso día e compartir esta gran velada. E agora, pois, imos facer, xa que están así como para unha foto, verdad? Que están así todas guapas cos seus ramos, os seus obsequios, os seus sorrisos, todas ben postas. Pois nada, aquí vamos facer unha foto conxunta con todos os homenaxeados, co grupo de goberno, coas persoas que fixeron entrega dos ramos e co persoal do CIN. Logo teremos unha merenda ao saír para todos os que estamos aquí presentes, así que agardamos un chisquiño, un minutiño máis, e xa salimos ao outro lado deste auditorio. Boas tardes a todos e moitísimas grazas ante todo dende o Concello de Gondomar. Bo Nadal. Grazas. Sorte, saúde. Subimos, por favor. Vou pedir que... Sí, vale, grazas. Así. Por favor, os homenaxeados co goberno, coas persoas que fixeron entrega dos ramos e o persoal do CIN tamén que nos acompañou. Así saímos. Ímonos colocando, por favor. Así non tardamos moito. Alcalde, membros da corporación, ímonos colocando, por favor. Estamos listos todos? Alguén que falte? E agora sí, con esa música de fondo. Que ben colocadiños estamos todos. Están listos para a foto? Estamos preparados? Ah, sí, a boa. Collendo a ligneta, non? Agora sí. Mentres despedimos, por favor, un fortísimo aplauso para todos eles. 2026, aquí representado, 12 meses do ano, 12 grandes mulleres gondomareñas. Ese sorriso de todos.